Que temos todo a punto para encarar ese minuto final. E se vos tamén queredes ter oportunidade de loitar por un bote así, xa sabedes, marca de aquí este teléfono 618-388-087, como fixo aquí o noso amigo de Lousame, Agostiño. Mirade que ben lle foi, que hoxe pode marchar deste plató con 38.000 euros. Imos alá, Agostiño, Imos a por todas, custónos chegar ata aquí. Agora de facelo, marchar aí cun bo forrollo de billetes no peto. Como sabes, basta enfrontar a 5 preguntas e por cada resposta correcta que dea levará 100 euros. Si consegue as 5, se acerta as 5 preguntas, levaría o total do bote, eses 38.000 euros. Preguntas, por certo, que irán sobre estas categorías. Hoxe xogamos con actores, literatura, países, música e historia. Temos un minuto por diante, como sabes, e 38.000 euriños que dan para facer moitas cousas nesa empresa. Preparado? Preparadísimo. Pois veña, moita sorte. Grazas. E tempo. Actores. Que actor galego foi un estafador do amor na serie da TVG O Home Perfecto? Luís Cera. Non é correcto. Literatura. Quen é o autor en castelán máis traducido do século XXI? Miguel de Cervantes. Non é correcto. Países. De que país é Príncipe Hamlet na obra de William Shakespeare? De Inglaterra. Non é correcto. Música. Que xénero musical comparte nome cunha famosa aspiradora? Paso. Paramos o tempo, parámolo prácticamente no Ecuador deste minuto e temos moito no que pensar. Só nos queda unha categoría por descubrir, a de historia, pero imos volver por estas 4 que se che fixen. En actores buscamos un actor galego, esa serie da televisión de Galicia, O Home Perfecto, el facía como un destafador do amor, a ver se che sona por aí alguén. En literatura buscamos o autor castelán máis traducido, pero do século XXI. Se che Cervantes, pensemos aí en que autor pode ser do século XXI. Temos tamén en países esa obra de Hamlet. Hamlet era príncipe de que país? E a ver en música se nos acorda ese xénero que tamén ten nome dunha famosa aspiradora. Temos medio minuto, fai bo uso dele, Continuamos? Continuamos. Pois veña, tócanos agora a historia, sorte e tempo. Historia. Que personaxe histórico foi a persoa máis antiga en ser captada por unha cámara de cine? Paso. Actores. Paso. Literatura. Paso. Países. Paso. Música. Rumba. É correcto. Historia. Que personaxe histórico foi a persoa máis antiga en ser captada por unha cámara de cine? Paso. Actores. Actor galego. Home perfecto. Martiño Rivas. Non é correcto. Literatura. Autor castelán. E ata aquí o minuto para Agostiño. Ben xogado, parabéns. Pero faltaron sair unha resposta máis para levar o bote. O actor que buscábamos era o compañeiro Adrián Castiñeiras. Mandamos un saudiño, protagonista aí do Home Perfecto. Gabriel García Márquez é o autor castelán máis traducido do século XXI. Dinamarca é o país onde o príncipe Hamlet é o persoaxe histórico máis antigo en ser captado por a cámara de cine foi o Papa León XIII. Así que, parabéns por ese acerto, parabéns para Agostiño por eses 100 euriños que van para Lousame, se non se quita ninguén. E veremos se no próximo programa teremos a opción de pelexar por ese bote. Un bote que xa está en 38.300 euros. Non o perdades. Ata a festa!